anunció en Valencia un plan con 660 millóns de euros para crear 64.000 plazas públicas en escolas infantiles. Eu xa lle enviei unha carta á ministra de Educación e unha carta ao presidente da Xunta dicindo que queremos financiación europea para a nova escuela infantil que estamos desenvolvendo en a Plaza da Industria, exactamente no anterior Centro de Educación Municipal. Nós temos en este momento 9 escolas infantiles: Atalaya, Bembrive, Bouzas, Mestres Goldar, Castelo, Salláns, Navia, Lavadores, Tomás Alonso e Cascobello. Vamos a facer unha nova escuela infantil na Praza da Industria, no antigo Centro de Educación Municipal, e queremos que esa nova escola infantil se financie con fondos europeos na súa totalidade. E reclamamos ao Ministerio de Educación de España, faleino personalmente con a ministra de Educación e a Xunta de Galicia, que con cargo aos fondos que Pedro Sánchez acaba de anunciar onte, financien unha escola municipal infantil na cidade de Vigo, porque con a nova escola de Santa Marta que nos cederá Barrio do Cura, que acabo de citar, máis a nova que vamos a construir en Praza da Industria, pasaremos a ter 10 escolas infantiles. Pero, además, subvencionamos escolas infantiles da Xunta de Galicia. A de a calle Palencia, a de Valladares e a de Hernán Cortés. 3 máis. Por tanto, o Concello de Vigo pasará de forma inmediata a ter 13 escolas infantiles. Máis do doble das que ten a Xunta de Galicia, que ten a obligación e os recursos. Por tanto, lle reclamamos á Xunta de Galicia que envíe financiación para facer a nova escola infantil que vamos a facer na Praza da Industria. Consta a petición por escrito, ten a petición a ministra de Educación e aguardamos noticias.